O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e unha semana máis douvos a benvida a este Recuncho dos Libros, o espazo da Radio Municipal, no que falamos das novidades e das diferentes actividades que nos propoñen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. E como en cada programa, acompáñanos a súa responsable, Anabel Alonso, a que lle damos a benvida. Que tal, Anabel? Hola, vos. Bueno, comezamos, como sempre, por orde cronolóxica, por ese repaso da semana. E vamos con ese luns de novidades, onde sempre nos achegades diferentes propostas, tanto para o público adulto como para o público infantil. Pois sí, nesta ocasión traemos vos dous libros, como sempre, para os nenas e os nenos. A primeira proposta en castelán é El Club de las Malas Ideas, unha novelilla de Estíbaliz Burgaleta. Estíbaliz Burgaleta é unha autora de literatura infantil que colaborou xa con Roberto Santiago en outra serie de moito éxito que se chama Los Gamers Piratas, e neste caso pois inicia con este libro unha serie na que o humor, digamos, que é o fío conductor, e son sobre todo historias sobre o compañerismo, sobre a amizade. E digamos que este club das malas ideas son unhas nenos que teñen bon corazón, pero que se lles ocorren unhas ideas catastróficas que traen unha serie de consecuencias catastróficas tamén, ¿no? Entonces hai un rapaz que entra de novo nun cole e se atopa con este grupo que todo está ao revés. Por exemplo, xogan ao fútbol nos corredores do cole en vez de xogar no patio ou pintan cos dedos os nenos de quinto en vez de pintar os nenos de primaria. Entón, digamos que está todo así bastante loco e el asiste sorprendido, digamos, hasta que comprende que este club das malas ideas que teñen sempre van como con boas intencións, pero que logo acadan resultados terribles. E despois recoméndovos tamén un libro de materia, en este caso, de galego, se chama Sei cantar e sei bailar. Vamos a empezar a prepararnos para as letras galegas deste ano, que se van a homenaxear ás mulleres cantareiras e a literatura oral. E este libro fai un percorrido polas viaxes que Dorothy Schubert fixo na recopilación do cancioneiro galego. Libro inmenso e maravilloso que temos na biblioteca para todos aqueles que lles interese, e un traballo inxente que fixo xunto a Antón Santamarina. E neste libro de Bamejuto, que te conta con ilustracións de Lucía Cobo, un álbum moi bonito tamén para nenos e nenas de máis de 6, pois vai explicando esa viaxe e como se atopou coas cantareiras que todavía mantiñan a tradición oral viva, todavía cantaban e sabían todas esas coplas populares, ¿no? E falan con Adolfino, con Rosa Casasos, coas pandareteiras de Mos. Digamos que é un inicio para empezar a traballar nestas letras galegas un pouco atípicas, pero moi interesantes. Bueno, pois esas propostas para o público infantil e, bueno, moi interesante sobre todo esa que nos achegades esa novidade referente ás letras galegas, que, bueno, xa queda moi pouquiño, escasamente 2 meses, e como diste, atípica, porque está dedicada máis ben a unha tradición oral, de transmisión, sobre todo, donde as responsables eran as mulleres que atesouraban, non, todas esas cantigas. De feito, hai unhos anos huberon unha iniciativa para declarar patrimonio inmaterial a cultura galega, a transmisión oral, ¿no? A literatura oral e as cantigas e todo eso, que non acabou indo para adiante, pero é unha riqueza tan grande e tan interesante da que beben
tantos escritores y tantos músicos que hai que revisitar. Acabamos de ler aí unhas semanas no Club de Lectura unha novela en castelán de Cristina Sánchez Andrade que bebe de eso, da literatura oral, e me parece que é maravilloso que a Academia se acordase destas mulleres. Moi ben, pois esas son as propostas para público infantil, e agora que é o que nos traedes para os lectores e lectoras adultos? Pois para os lectores adultos traemos un clásico de poesía, a poesía completa de Alejandra Pizarnik. Pizarnik é unha poeta argentina que foi super influinte nos poetas actuais e nas poetas actuais, e con unha vida moi complicada, con moitos problemas de saúde mental. Finalmente se suicidou aos 37 anos, e que ten unha poesía que moi dura, pero que na que se traballa moito a sensibilidade, e que foi referente para moitas persoas, no? Quizá a poeta máis coñecida de Argentina, tamén tiña esta dualidade, non? Era de familia, viña de uns inmigrantes, me parece que rusos, entonces tamén había un pouco de conflicto entre a súa parte de identidade argentina e a súa parte de identidade de fora, e eso fixo que fora un pouco un outsider, ¿no? da literatura. Además era xudea. Digamos que todos estos conflictos foron terribles para ela, pero nos deron aos lectores e as lectoras unha maravilla de poesía, que é a poesía de Pizarnik. E neste libro se fai unha recopilación tanto da poesía que se está publicada en diferentes libros, como tamén de algúns textos inéditos que todavía estaban sin publicar. É unha edición que fixo Ana BQ, e me parece que calquera que lle gusta a poesía lle vai encantar. Despois tamén outra proposta, como sempre, en lingua galega, non? E despois en lingua galega algo máis liviano e máis lixeiro, sin abandonar esta cousa que a literatura a veces tamén se necesita de evasión, que se chama A Rúa das Preguntas, unha novela de intriga de Xesús González Gómez. Xesús González Gómez xa escribiu un par de novelas anteriores, pero además é moi coñecido como crítico literario, e nos ofrece nesta novela a historia de un home que chega á rúa, que é onde se desenvolve a novela, que é tamén a rúa natal a cidade natal de González Gómez, e como esta persoa que chega e se instala aí, pois acaba sendo asesinada, e eso conecta con un asasinato que se produciu anos antes, ¿no? E toda a investigación que se leva a cabo ao redor desto, e é unha historia máis amable, digamos, que ler a Pizarnik, que é un pouco máis difícil, pero que pode resultar moi interesante. Bueno, como sempre, propostas para todos os gustos e para todos os tipos de lectores. E pensando en eses diferentes tipos de consumidores de literatura, chega o martes de cómic, onde falamos, pois iso, das novelas gráficas, banda deseñada e demais. Pois vamos a recomendar outro clásico tamén, en España, unha pedra fundacional do cómic, como é El Capitán Trueno. El Capitán Trueno de Víctor Mora, que, que vou decir, todo o mundo coñece el Capitán Trueno. A mellor as novas xeracións non tanto, pero desde logo os máis vellos sí. E nada, el protagonista é o Capitán Trueno, e un caballero español de la Edad Media, e que se ve acompañado por Goliat e por Crispín, que son os seus, digamos, amigos e loitadores que van con el, e a veces tamén coa súa moza Sigrid. E el Capitán Trueno foi moi
importante no que implicou para despois, o sea, no, se basearon nel despois moitos cómics beberon de eso, e non famos a falar, por exemplo, da música, recordemos a Asfalto e aquela canción, no, de Soy el Capitán Trueno, que creo que é bastante coñecida. Creo que tamén Miguel Bosé ten unha canción sobre o Capitán Trueno, quero dicir que foi un moi influinte na cultura en xeral, non solamente na banda desañada, sino na cultura española en xeral, e a veces hai que volver aos clásicos e ver por que tiñan ese éxito, non? Claro, como diste, os que xa peinamos canas identificamos perfectamente a figura do Capitán Trueno, pero seguramente as novas xeracións pode supoñer interesante achegarse a esa primeira proposta xa en plan moi profesional de cómic, de novela gráfica, por así dicilo, que, bueno, pues un personaxe que marcou, como diste, un fito en diferentes artes, non? Para que serviu como inspiración. Se queres agora, cambiamos xa de día, pasamos xa ao mércores de Entre Versos, onde falamos de poesía. Pois neste caso falamos de Antonio Machado. Este ano se cumplen 150 anos do seu nacemento. Bueno, tamén un autor que non necesita presentación. É moi interesante a súa obra e tamén a súa vida, por moitas cousas. Hai primeiro toda esta parte mitificadora da súa figura. Hai xente que peregrina a súa sepultura en Collioure, e sabéis como se pronuncia, digo yo así, pero vamos, mi francés es bastante malo, y que a donde tuvo que escapar, digamos, na guerra civil, e que donde morreu esperando a alguén que o axudase. Entón, hai por un lado toda esta mitificación da súa vida, e despois tamén por esta relación que tiña coa súa muller, que era moi nova, e que tamén desde hoxe se mirou con outros ollos, digamos, un pouco máis críticos, pero que a mellor tamén hai que entender no seu contexto, ¿no? E en todo caso, como separamos a obra do autor, maravilla absoluta a poesía de Machado, Campos de Castilla ou Soledades, que tamén inspirou a moitos outros poetas, pero tamén a moitos músicos. Lembremos de pues, Serrat, ¿no? E os poemas de Machado. Creo que a eso, que hai que volver a veces aos clásicos. Pois agora seguimos avanzando na programación semanal e chegamos ao día que está sobre todo dedicado á rapazada, con esa proposta que nos leva facendo xa dende fai moito tempo, que son eses xoves na Biblio. Pois este caso, o Xoves na Biblio deixa a Casa do Peso para virse á biblioteca, e vamos a facer un contacontos e tamén obradoiro que se chama Xela, Aventura na Fraga, a cargo de Inma Soto. Non hai moitas semanas recomendábamos aquí este libro, e vos adiantaba que en breve teríamos a visita da súa autora en Xoves na Biblio, e nada, será para nenos e nenas a partir de 3 anos, e como é na Biblio e polo tanto é un número limitado de participantes, poderedes vos apuntar desde o luns 10 para coller praza, digamos, ¿no? Porque non temos espacio na biblioteca para que poida vir todo o mundo. Xa veu Inma Soto noutra ocasión coa obra anterior, xa la superheroína da aldea, e a verdad que funcionou moi ben, e esperamos que esta vez seña igual. Ademais, sempre aproveitamos os xoves para falar aquí neste recuncho dos libros dunha proposta que nos achegades, que, digamos, en dous ámbitos artísticos. Por unha banda, obra literaria que vai acompañada dunha peza audiovisual, ben sexa unha película ou unha serie. Cal é a proposta que nos achegades esta semana? Pois a proposta desta semana é un documental, O incerto señor Cunqueiro, dirixido por Anton Reixa, que foi parte desta serie que hai na Radio Televisión Española de Imprescindibles, e que podedes ver en RTP Play, e que
explica a figura de Cunqueiro, tanto na parte da literatura galega como da literatura en español. Hai moitos testemunhas no documental sobre a obra de Cunqueiro. Hai imaxes do propio Cunqueiro, pero tamén pois de Fernández del Riego, de Kiko Cadaval, desde distintos ámbitos, ¿no? E parece que esta semana é a semana dos referentes, porque igual que o Capitán Trueno significou no seu momento o Pizarnik, Cunqueiro é importantísimo na literatura galega, e non só na galega, sino tamén a nivel español, ¿no? Últimamente leo varias cousas que me lembran a Cunqueiro, e ao seu realismo máxico, un realismo máxico que foi anterior ao realismo máxico hispanoamericano, ¿no? Xa foi ele aí abrindo camiño, e unha figura que ten tanta interese e cubriu tantos aspectos da cultura galega que a verdade é que creo que o documental pode resultar moi interesante, e logo achegarse a calquera das obras de Cunqueiro é maravilla. Creo que nos pasa moitas veces que temos aí, como falábamoslo hai pouco cando falamos do Centro de Interés sobre Castelao, que temos aí como a esos iconos da literatura galega e que non os lemos, o sea, porque como os damos por sabidos, digamos, non os lemos, e cando os lemos descubrimos algo impresionante, porque de repente son máis modernos, máis interesantes que cousa que estamos lendo ahora mismo. Pois unha boa oportunidade para chegarse á figura de Cunqueiro a través deste documental de Antón Reixa. E agora xa chegamos ao Venres onde rematamos, entre aspas, a semana, donde falamos do autor do mes deste mes de marzo. Pois sí, no autor deste mes de marzo, que xa adiantamos a semana pasada, que era Bernardino Graña, pois nos vamos a centrar hoxe un pouco máis na parte da literatura infantil que escribiu. Bernardino Graña foi un dos que se dedicou moito á literatura infantil. Creo que, por un lado, por a conciencia de que se os nenos empezaban a ler en galego de maneira natural, eso lles levaría a ler despois de adultos tamén en galego ou a falar galego, e despois, por outra parte, por unha cousa que decía el, que é moi bonita, que decía que el era un neno, e que el non podía deixar de ver a vida como había cando era un neno, e desde a súa infancia, e que por eso necesitaba escribir para nenos. El decía que non gañaba moitos premios de literatura infantil, cosa que tampouco é certa, porque sí que ganou o Merlín e ganou tal, pero que non gañaba premios de literatura infantil porque el escribía para os nenos e os premios estaban xulgados por adultos, e que el escribía con esa mirada de cando el era neno, e ten un montón de moitísima literatura infantil. Recomendo, o sea, digo vos 3 ou 4 títulos, pero creo que hai un montón, e seguro que vos soan: Planeta dos ratos tolos, Namoro do lobo Pipo, Oso mimoso, Ratalita de Compostela, O lobo e o grilo, un montón de novelillas aí e tal, super interesantes. E tamén eso, tamén foi pionero, hoxe estamos de eso nesta semana, a nivel de literatura infantil, porque empezou a escribir literatura infantil en galego cando non tanta xente escribía literatura infantil en galego, ¿no? E, bueno, é unha perda enorme a perda de Bernardino Graña, pero bueno, e además señalando nas súas textos, que é algo moi interesante tamén, esta cousa dos homes bons, da bonomía, das boas intencións, e de que tamén, pois, ao mellor é unha boa mensaxe para o público infantil. Rematamos semana con ese novo apartado que abrides aquí na Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco, ese espazo dedicado á nosa vila, non? Sí, xa hai 2 ou 3 semanas que estamos recomendando libros da nosa sección de local, e que porque tamén queremos darlle un novo espazo, digamos, á sección de local. Cambiámola de sitio dentro do espacio físico da biblioteca para que este un pouco máis presente, e queríamos traballar máis un pouco aí. Nesta ocasión traigo vos unha recomendación bastante evidente, que é o libro dos 5 sentidos do Grupo Poético Alalá. Foi o seu primeiro libro cando empezaron a reunirse cos 5 integrantes primixenios do
do grupo, que eran Santi del Moral, Aníbal Ángel, Gloria David, Ofelia López e Gema Bermúdez. E fixeron este libro, 5 sentidos, que son 5 maneiras de entender a poesía diferentes, e é unha maravilla, vamos, é un libro interesante. E trouxeron e iniciaron con ese libro un camiño moi interesante. Unha lástima que agora tiraran a toalla, pero é certo que nos trouxeron un montón de poetas importantes a recitar aquí ás Pontes, e por eso teñen un sitio de honra na nosa sección de local. Pois aí queda esa proposta, sobre todo dun colectivo senlleiro que ademais tiñan moita querencia polo autor do mes, que xa ten vido tamén aquí a recitar as Pontes grazas ao colectivo poético Alalá. E nada, pois despedimos a semana, como sempre, agradecéndoche unha vez máis, Anabel, a túa presenza, e que nos traíades sempre propostas moi interesantes para todo tipo de públicos. Gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.